E se hai un clásico da literatura alemana e ao mesmo tempo un clásico da cultura suíza, pois é Heidi, de Joana Espiri. Neste caso, nunha traducción ao galego de Patricia Buxán Outeiro con ilustracións de Miguel Robledo. Unha publicación moi bonita de Aira Editora. E, bueno, un pouco podemos contar de Heidi que nos saibamos. É dicir, Heidi é unha nena orfa que chega a vivir co seu avó a unha cabana no medio dos Alpes e ali a súa chegada vai cambiar para sempre a vida do seu avó e da xente coa que se relaciona.